Ola, queridos, isto continúa a ser un programa de ciencia. E os preguntaredes que estamos a facer aquí en un sitio como este. O primeiro porque deporte e vida xa son fundamentais. A actividade física é fundamental para ter unha vida saudable. Este aquelando vai estar un chisco pasado por auga como o 1.250.000 litros de auga que temos aquí atrás nesta piscina. Eso xa é auga, Manuel, xa hai que encher. É auga abonda, pero quedadevos cun dato. Os nosos corazóns bombean nun ano non a cantidade que ten esta piscina, senón dúas piscinas como estas, a un ritmo de 5 litros por minuto, 300 litros por hora ou 2,5 millóns de litros cada 365 días. Estamos a falar de 100.000 latexos diarios para alcanzar este volumen. Eso que necesitamos para ter un corazón sá e que este funcionando correctamente para manternos con vida. Neste aquelando aprenderemos a cuidar o noso corazón, pero tamén a saber que facer cando se atopan problemas. Vai uns longos? Van uns longos. Comenta aquelando. Oxe, aqueliños, coa axuda de expertos, imos a aprender a cuidar un poquinho mellor o noso corazón. Aprenderemos a como reaccionar nestes casos, tanto por terra como no mar. Como por mar. O paro cardíaco nunca sabes cando vai a ocorrer, e aí nese momento precisamos comenzar a reanimación cardiopulmonar. Por eso, hoxe en Aquelando, imos fabricar sangue falso. Son todos similares. No sé, Diego, primeiro, encendelo. Vale, encendemos o aparello. Encendemos o aparello. Paramos. Manuel, retírate que igual... Choque recomendado. E nos que empezamos a facer o RCP inmediatamente. Poñemos a facer o RCP e o que pasou foi que xa temos o ritmo. O corazón xa está funcionando. Stop. Cantas pulsacións? En principio o estudio fixémolo a diferentes velocidades para ver se había diferencia de calidade entre unhas velocidades e outras. A veces é mellor ir un pouco máis despacio e que a RCP sexa de calidade. A 20 nos. Xa o patrón nos puxo a 20 nos nas coordenadas que necesitamos. Mira, increíble. E vai mallado. É importante cuidar o noso corazón, porque nos ten que durar toda a vida. Por iso compre facer exercicio todos os días e levar unha dieta saudable, pero tamén saber como actuar en casos extremos, como pode ser unha parada cardiorrespiratoria. Nesa situación, o tempo de reacción é fundamental e saber actuar correctamente. Se facemos todo o que debemos, podemos chegar a salvar unha vida. Salvar unha vida cando atopemos alguén sen sentido e que non respira. Temos que chamar emerxencias e iniciar os mecanismos de reanimación cardiopulmonar, RCP. Oxe, aqueliños, coa axuda de expertos, imos a aprender a cuidar un poquinho mellor o noso corazón e imos ir un poquinho máis aló, verdad, Manuel? Sí, porque aprenderemos a como reaccionar nestes casos, tanto por terra como no mar. Como por mar. Hola, Home, ¿qué tal? hola, muy buenas. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Hola, ¿Cómo estás, rapaces? Ben, moi ben. ¿Qué tal? Antonio? Pois estamos no sitio e no tempo axeitado para falar cos algúns dos máximos expertos que temos de RCP en Galicia. O paro cardíaco nunca sabes cando vai a ocorrer, ou é moitas veces azar, ou afogamento, e aí nese momento precisamos comenzar a reanimación cardiopulmonar. E iso testades esta RCP cos profesionais do mar, cos bateeiros. Claro, un mariñeiro, o ideal é que aprenda RCP onde está, no barco. Se estamos no mar, como estamos comentando, e a causa pode ser un afogamento, en ese caso non é suficiente con facer compresións, temos que tamén insuflar aire. Por eso facemos a variante do protocolo que é a que facemos compresións, pero tamén hinchamos algo de aire no pulmón. Aquí no medio da ría pasan cosas diferentes que na terra, porque hai ondas, hai vento, estás só, é diferente facelo en terra que en mar. Aquí o importante nas formacións non é que sean moi longas, senón que sean breves, pero que continuas. A xente que vos vou a presentar despois na batea son mariñeiros que serían capaces de intervir co concepto de calidade, é dicir, non só facer RCP aceptablemente, senón facela excelentemente. A nosa intención é enseñar a xente para que o faga ben.
e evidentemente temos que demostralo. Nós non queremos decir que se fai así, porque si, sino queremos ter ferramentas de medida para demostrarlle a todo o mundo de que uns mariñeiros galegos na Ría da Arosa son capaces de facelo tan ben como o mellor do mundo. Temos moitas ganas de testar con nós mesmos se somos quen de facer a RCP e facela aprendendo dos vosos mariñeiros, incluso hasta facendo a no mar. Vamos tirando. Veña, vamos a nada. Dale tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Más fuerte. Alegría, Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosa buena. Dale tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Ay. No cine e na televisión, case todo é mentira. Por exemplo, nas películas, o sangue, que é? Ketchup. Non sempre. Por eso, hoxe naquelando, imos fabricar sangue falso. Que vos parece? Ben, imos xogar con ela. Xa veremos. Primeiro, a ciencia. E que precisamos? Pois, medio kilo de azúcar glass, 30 mililitros de colorante alimentario vermello, un vaso de auga e un pouquiño de cacao en pó. Patricia, e o cacao para que? Pois para espesar e dar un toque de cor. Licuadora para remexer todo e moitísimo papel de cociña, indispensable porque imos liar la parda. E se tedes a man, un adulto para supervisar. Estamos preparados para fabricar o noso sangue marca Aquelando. Sí, espera. Toma un sangue falsa, silencio, acción. Imos aló. Azúcar? Pero vale botar todo? Todo enteriño. Colorante? Con cuidado, Moito cuidado, porque mancha moito. Auga, por favor. Que non se che caiga nada, Un pouquiño de cacao. O último ingrediente. E agora, queridas científicas, gafas de protección. Arrancamos? Sí. Imos. Xa temos o noso sangue falso. Imos preparalo e listo. Parece moi real. O parece, te de cuidado porque mancha un montón. E podemos probalo? Veña, tentado. ¿Qué tal está? Está boísimo. Ay, esto me da muy mal rollo, A ver, ¿qué tal? ¿Cómo vedes? Bastante ben. Está moi fría. ¿Está fría? Sí. Ay. Pero... Sí. Algo que non podemos facer nas nosas casas habitualmente é ter unha monitorización exhaustiva do noso corazón. Pero aquí sí. Moi boas, doutor Fandiño. Hola, boas. Podemos ver como lle funciona o corazón desta persoa. Sí, cando monitorizamos unha persoa vemos varias cousas, unha monitorización básica. Vemos a frecuencia cardíaca, vemos a morfoloxía do latido cardíaco, vemos que ten unha frecuencia de 80, entre 60 e 100 é unha frecuencia normal. Vemos cal é a frecuencia respiratoria, ten 14 respiracións, entre 8 e 14 respiracións é normal. Sí, eu estou notando como respira perfectamente, pero poden pasar cousas. Podemos atoparnos na rúa unha persoa que está deitada na rúa e que non sabemos que lle pasa. Que temos que facer nese caso? Pois nese caso o primeiro é ver se realmente está inconsciente, non? É dicir, non responde, que faríamos? Avisar. Chama urxencia xa. Chama urxencia, o número de urxencias para que me den axuda. Seguinte historia. Faríamos dúas cousas. Unha, abriríamos a vía aérea. A vía aérea é para evitar o que decimos sempre de que comeuse a lengua. Non se comeu. O que pasa é que a lengua perde o tono ao estar inconsciente o paciente e cae hacia atrás. Obstruye a vía aérea. O que podemos é abrir a vía aérea.
Vale, entón coloco a cabeza ao lado. Eu fario para outro sentido. Sí, vale. Por qué? Porque así, vexo se leva o vexo se o tórax, tórax en movimento. vexo si ventila e vexo si, é dicir, si noto a sensación de que de un cosquilleo na pel, de que alguén está respirando. Escoito, sinto e miro. Vale. Non respira, é RCP. E antes de RCP, como nós sabemos xa algo, porque escoitamos nun programa de televisión da Galega que necesitábamos, o que necesitamos é ter un desfibrilador. É dicir, susto para facer RCP e aviso. Por favor, traédeme un desfibrilador, buscade un desfibrilador e poñeme a facer masaxe. Empezamos a facer masaxe. Masaxe, 100-120 latidos por minuto, a Macarena ou este en el live ou... Facémolo aí, sabemos o ritmo. Ben. E, eso, 100-120. Vale. É dicir, o que está facendo é suplindo o corazón. O que está facendo é mandando sangue ao cerebro. Fai un movimento do músculo artificialmente, non? Con compresión. Efectivamente. Ahora imaginemos que nos chega o desfibrilador, non? Chega o desfibrilador, nada. Son todos similares. Vale, moitas gracias, Tino. Xa está aí. Vale, aquí Manuel, teño... non paramos. É moi importante non parar. Temos que continuar, seguimos. Ti nos vas dicindo as picias. Abrímolo. Temos un aparello electrónico que xa vemos aquí e despois temos unha segunda parte onde están os electrodos. Efectivamente. O aparello sempre ten o mismo, ten un vai con números e vai nos a dir o primeiro, encendelo. Vale, encendemos o aparello. Encendemos o aparello. El xa nos vai dar instruccións a partir deste momento. Coloque los electrodos sobre el tórax y conéctelos al equipo. O que nos está dicindo é saque los electrodos, poñeos sobre o tórax do paciente e conecto posteriormente o aparato. Vale, os electrodos teñen indicada a posición do peito onde teñen que ir e colocamos cada un onde indica, non? Aí está, perfecto. Sitio. Vale, conectamos, ahora xa podo conectar. Ten unha polaridade, iso vai en unha posición conectado. Pulse la tecla verde. No tocar al paciente, analizando. Ahí está. Vale. Ahora dinos non tocar ao paciente, vale, paramos. Manuel, retírate que igual é peligroso isto. Choque recomendado. Choque recomendado, dinos que temos que desfibrilarlo. Entón, espero que se ilumine. Sepárese del paciente, pulse la tecla naranja. Vale, adiante, sí, comprobamos que ninguén este preto e pulsamos. Choque realizado. Dinos que empezamos a facer RCP inmediatamente. Poñemos a facer RCP e o que pasou foi que xa temos o ritmo. O corazón xa está funcionando, a actividade eléctrica está funcionando. Que pasa? Que ese corazón estaba un pouco canso da situación vivida, entón o que temos que facer é axudarlo. Científicamente o que nos di que esos 2 minutos seguintes temos que axudar ese corazón. Por iso que nos di que sigamos facendo RCP. Nora boa. Empeza a respirar. Daniel. Fantástico. Estás salvado, salvaste outra vida salvada. Que ben. Temos cas nosas mans podemos salvar vidas, solo cas nosas mans, co cal é importante facer. Si podemos facer RCP solo, facemos RCP solo. Si podemos facer RCP e conseguir un desfibrilador, consigamos un desfibrilador. Eso que vai a facer, salvar vidas. O 80% das paradas prodúcense na calle, na casa, no lugar de traballo, facendo deporte. Por eso é importante, nós podemos salvar vidas. Todos nós, todos vos podedes salvar vidas. Póngase las manitas. Muy bien. ¿Cuántas si resta? Pum, pum. Hoxe imos falar de corazón. Temos todo o que precisamos e imos construir o estetoscopio. Quedámonos con este tubo e agora embude. Embude. Vermello, como corazón. Moi ben. Axúdame, Irene, suxeta, por favor. Colocamos o tubo para que poda pasar o son dende o embude polo tubo. Cinta? Cinta. Cinta. Aseguramos 2, 3 voltiñas. Non máis. Ben. Agora repetimos a operación do outro lado. Ben? Embude. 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 Aseguramos. Moi ben. Cinta. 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 Aseguramos todo ben. Moi ben. E, prácticamente,
temos construído o noso estetoscopio, como os médicos, e agora imos probalo. Xa temos listo o noso estetoscopio. Quen quere probalo? Eu. Moi ben. Agora, imos medir entón a frecuencia cardíaca de Andrés. Comezamos. Imos medir en 15 segundos os latexos que circulan o seu son dende o corazón de Andrés polo tubo ata o oído de Irene. Stop. Cantas pulsacións? Ten 16 pulsacións en 15 segundos. Vale, entón, multiplicando por 4 nun minuto sería... 64 pulsacións, que é o normal nun estado de reposo. Vamos rematando o aquelatorio de hoxe e máis no próximo aquelando. Mira, Ramón, vouche presentar aquí dos que che falei, a estes aquelandos. Mira, David... Que tal, Ramón? Encantado. E Manuel. Hola, moi boas, Ramón, que tal? Bueno, era para que lle contaras un pouco o que andamos aquí a facer. Bueno, nós creo que é un estudio no que intentamos ver a viabilidade de realizar reanimacións cardiopulmonares a bordo dunha embarcación típica de Galicia. Neste caso son as planeadoras porque son as embarcacións máis comuns agora, que máis se usan agora aquí os mariñeiros. Claro. Para testar a calidade da vosa reanimación, que trebellos utilizades? Como se fai? Con que cousas? Bueno, pois mira, témolo aquí a un muñeco, usamos, chamase a pequena... Non sei se conocedes a historia aquí do moneco, da Little Anne. Some un pouco. Little Anne era unha rapaza que no século XIX morreu afogada no Sena. Por aquela época se poñía unha máscara nos cadáveres, unha máscara de cera, para que logo podera ser identificado polos familiares, porque claro, non podían estar moito tempo na morgue. En defeito, esta nena non foi reclamada e un xogueteiro decidiu facer maniquís de reanimación con esa mesma cara. Por eso se di que a pequena Anne, a Little Anne, é a moneca ou a muller máis bicada do mundo, porque millóns de persoas aprenderon a facer RCP pois con esta cara e con este moneco. Que bo, que bo. Bueno, ahora cumpriría practicar un pouco a ver como se fai. Podemos facelo na práctica? Sí. Home, eu creo que é aconsellable que o fagamos, Bueno. Vale, enseñas, non sei, eu me animo a probar despois de ti. Por suposto. Normalmente o protocolo é facer entre 100 e 120 compresións por minuto, que a profundidade de cada compresión teña entre 5 e 6 centímetros e que haxa unha total reexpansión. O importante sería que se trata dun neno ou dun afogado deberíamos comenzar con 5 ventilacións. A reanimación sería un ritmo de 32. Dalle, sí que podemos ver aquí nesta tableta. Sí, isto é unha aplicación, podemos ver en tempo real a calidade, que é un concepto que agora está metido na RCP, é dicir, non só facer RCP, sino tratar de facelo o mellor posible. Sí, isto que está subindo e baixando son o que está a profundidade, as compresións. Aquí vemos a compresión, na mitad vemos a velocidade e agora vamos a ver as ventilacións. Cando os pulmóns se colocan dun color verde azulado. A verdade é que se ve moi ben. Neste caso, vos sabedes se ten calidade boa ou non boa. E así sabedes se está facendo de forma correcta. Claro, o máis importante é sempre facer algo. Pero se ademais de facelo, podémoslo facer millor, pois desde logo vai ser para esa reanimación un plus añadido. Estamos, por exemplo, a 20 minutos da costa, poden facerse relevos, porque eu penso que estar así 20 minutos sen perder o ritmo debe ser complexo. O relevo debese facer os 2 minutos ou no momento que ti estés cansado, no momento que non poidas máis, dar o relevo. A clave é non interrumpir as compresións nin as ventilacións, eso é a clave. Bueno, creo que David, que con esto penso que sí, xa sabemos. Eu xa me atrevo a probar si queres. Pero que che parece si probas na embarcación? Bueno, veña, Ramón, tira, non mo penso máis. Arranxemos. Veña.
certo que podemos tragar a lingua cando quedamos inconscientes? Non. O que si é certo é que cando un está inconsciente, a lingua queda sen ton muscular e pode obstruir a entrada do aire polas vías respiratorias. Polo tanto, non debemos tentar sacar a lingua coas mans. Simplemente, con erguer o queixo, axudamos a que as vías queden liberadas de novo. Podes velo neste vídeo. Que vos facer agora que nos texa na auga atrapados? Cal é a misión de hoxe? Nos vamos a intentar demostrar si é posible realizar unha RCP a bordo dunha embarcación, concretamente unha RCP de calidade. De calidade. E as condicións va ser cambiando a velocidade. A canto nos ides meter? Sí, bueno, en principio o estudio fixémolo a diferentes velocidades para ver se había diferencia de calidade entre unhas velocidades e outras. Está claro que canto máis rápido podamos navegar e chegar a porto, mellor, pero é importante, a veces é mellor ir un pouco máis despacio e que a RCP sexa de calidade. Que rango de velocidades estamos a movernos ou imos intentar hoxe? Vamos facer un test a 10 nudos e outro test a 20 nudos. Claro. A vantaxe de hoxe é que temos un mar calmo. Coido que vos, nos vosos experimentos, queredes tamén probar que vai pasar cando temos mar brava. Efectivamente, está claro que hai que estudiar un pouco todas as condicións. E nós iso un pouco o que estamos buscando, analizar un pouco todas as situacións posibles, intentar dar recomendacións ou consellos para, nas diferentes situacións, pois aplicar as mellores situacións de realizar RCP. Porque, bueno, se tiveramos un caso real, a mí o que me sai instintivo é buscar o punto de costa máis cercano e ir cara alá. O aconsellable sería trasladar a un punto seguro de terra o máis rápido posible ao accidentado. Está claro que se as condicións do mar nos recomendan trasladalo a un punto que, ainda que sexa uns minutos máis tarde, pero se nós podemos estar traballando con el, neste caso, facendo unha RCP que vai ser de maior calidad polas condicións do mar, pois a veces vale a pena retrasar uns minutos e que o accidentado teña unha posibilidade de supervivencia maior. Bueno, e agora imos testar se xente con unha formación mínima como a nós somos quen de aguantar a 10 nudos con calidade ou incluso a 20. Eles o fan, pero nós o veremos. Bueno, ahora Manuel vai intentalo xa de forma emocionante, a 10 nudos. Imos acelerar agora, suavemente espero. Me decides? Roberto manda. No, cando a embarcación alcance a velocidade dos 10 nudos, comenzará o test. Buah. E vamos a ver se Ani resucita ou non. Non se notades que a barca xa se inclinou un pouco, imos torcidos, ahora non parece xa tan fácil. Tá, ok. Moito peso a popa, pois a embarcación non estabiliza. Claro. Moi ben. Bueno, mellor. Moi ben, demasiado rimo, un pouco menos rimo. Eso Estáche faltando facer unha hiperextensión das vías aéreas para que abra e poda entrar aire ben. A 10 nós, a sensación ao principio é un poquinho rara, tes que acostumbrarte, sobre todo cando hai aceleración, pero unha vez que vai a velocidade constante, colles ben a postura, consigues facer máis ou menos a xeito a reanimación. Estamos perdendo calidade. Dale. Petit Manuel, dalle. Vale. Veña, rápido. Vemos que é un traballo que parece sinxelo, pero ao final ten o seu cansancio e o traballo en equipo é de vital importancia. En un medio inestable como é o mar, bueno, pois complícase. Cantos mariñeiros tedes esta formación aquí na Ría da Lousa? Pois colaboraron no estudio 20 mariñeiros, todos daqui da cofradía de Rianxo,
estamos tendo uns valores en terra no test basal superiores ao 70%, que é o estándar de calidade. A diferentes velocidades, a 10 nudos tamén superaron ese estándar de calidade. A 20 nudos están nun 68%, moi preto, e que o vento a favor e en contra pois superan nos dous casos o estándar de calidade do 70%. Hoxe estamos no programa sobre a vida. Sabedes que é a malaria? Unha enfermidade, non? E sabedes que podemos axudar a combatila cun videoxogo? Estás a tomarnos o pelo. Non. Cada ano, 200 millóns de personas infectanse de malaria e un morre cada minuto. A malaria é unha enfermidade causada por un parásito que se atopa no sangue e os mosquitos son capaces de transmitila. E como podes saber se tes malaria? Tes que coller unha amostra e un especialista ten que contar os parásitos que hai dentro dela. Neste caso, o especialista o que fai é o mesmo, saca unha fotografía e a envía a Malaria Spot. Malaria Spot o que fai é introducila dentro dun videoxogo e nós, dende aquí, o que facemos é xogar e identificar cada un dos parásitos que hai dentro da amostra. E se nos equivocamos? Non importa, temos un tutorial que é moi bo. Pero, ademais, 20 ou 30 persoas estarán ao mesmo tempo identificando os parásitos desa mostra. E como podemos obter a aplicación? A aplicación Malaria Spot pode baixarse ao móvil ou a tablet. Incluso podemos utilizala no ordenador. Podedes xogar cos amigos ou decirlle ao profesor se a utilizades na clase. Pero, que tiñamos que decirlle, rapazas? A ciencia cidadá é a ciencia que podemos facer xuntos. E ti podes ser parte dela. No more do we snatch rope, refugees run the seas cause we on our own boat. I'm on tonight, my hips don't lie, I'm starting to feel your boy. Come on, let's go, real slow, baby, like this is perfect. Oh, you know I'm on tonight, my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. The attraction, the tension, baby, like this is perfection. A ver, tira leche de la nariz. No fighting, no fighting, no fighting. No fighting. Muy bien. Ahora vamos a facer o test a 20 nudos para ver se hai diferencias entre facelo a 10 e a 20. E unha vez que a planeadora este, na ruta alcanza os 20 nós, comezaremos a primeira prova do test. Que vos parece? Ben, animados? En principio ben. Sí, sí. Cando estemos a 20 nós, avisámoche, cando estés preparado, comeza o test. Bueno, non sei se o notades, pero xa hai moito máis sensación de velocidade e vibra moitísimo máis a barca. Cando digas, xa, Manuel. Va. Moi ben, esta ventilación. Cando queiras. É importante seguir ben o protocolo. Segurar, chamar e reanimar. Serían os 3 pasos. Vale, David, última. Sí, sí. Vamos a ver o resultado, ¿vale? ¿Cómo? Vale, paramos. Hop, hop. ¿Cómo vimos? Un 44%. 44%. Nótase que xa estamos a 20 nós. Sí, as vibracións notanse moitísimo e fracaso de momento. E o que noto é unha especie de rebote. Esa sensación te fai perder a concentración, incluso podes chegar a perder un poquinho o ritmo. De certo, no estudio que fixemos a favor e en contra de vento, pois o dos parámetros que máis se vía prexudicado era o ritmo. Posiblemente sea as maiores oscilacións da embarcación aumentaba o ritmo. Agora, a verdade é que nos gustaría ver alguén que xa tenga formación e experiencia que o faga 20 nós e que polo menos alguén poida salvar a Ani, porque nós... Sí, de momento, pobre Ani, mellor que interveña un experto xa. Vamos a intentar. Vamos a intentar. A 20 nós, xa o patrón nos puxo a 20 nós nas coordenadas
que necesitamos... Mira, increíble. E vai mallado, está xusto no ritmo que necesita. 110 pulsacións por minuto, malladas. Todas perfectas. Non sei se vai cantando a Macarena ou algo similar, pero vai perfecto. E ahora vai, mira como fai a extensión para meter, va perfecto. Perfecto. Rapidamente. Se isto non salva a Anne, non a salva ninguén. Está clarísimo que a formación do persoal que traballa no mar é fundamental para que en caso de calquera accidente saber como facer todas as pautas, a donde ir e sobre todo facer unha reanimación de calidade como a que está facendo Ramón. Fantástico, Ramón. Conseguímolo. Acabamos de demostrar como con formación podemos resucitar a Anne e así rematamos o Aquelando desta semana. Ata o vindeiro Aquelando. A próxima semana unha nova sesión de ciencia. Vémonos a semana que ven. Seguimos navegando. Segue apretando, non tora sempre guita, così vendo forte sin descanso desta guisa. Segue apretando, non tora sempre guita, sempre guita. Segue apretando, non tora sempre guita, così vendo forte sin descanso desta guisa. Segue apretando, non tora sempre guita, sempre guita. Cando ve que alguien cae se desmaya, que se queda sin sentido e non responde, non dubide ni un segundo e actúa. Chama xa 112. Cando ve que alguien cae se desmaya, que se queda sin sentido e non responde, non dubide ni un segundo e actúa. Chama xa 112. Segue apretando, non tora sempre guita, così vendo forte sin descanso desta guisa. Segue apretando, non tora sempre guita, sempre guita. Segue apretando, non tora sempre guita, così vendo forte sin descanso desta guisa. Segue apretando, non tora sempre guita.